Empezarei dicindo que hai 9 meses vostede, señor Vigo, invitou ao Grupo Popular a formar parte do seu equipo de goberno. E a cidade anda a ansiar a estabilidade política a este concello. E isto é moi difícil, pero xa entón aceitamos a súa proposta, porque nunca queremos no seu proxecto. As formas de xestión e de traballo non nos convencido. E tampouco, que é o máis importante, non o víamos bo para os vecinos e vecinas de Cee. O tempo puxa cada quen no seu sitio e deu-nos a razón. No Partido Popular non nos equivocamos. Fracasou. A súa xestión fracasou. E é o momento de asumir. No Partido Popular estamos preparados. Temos un proxecto serio para formar un goberno estable que vostede, nos seus antecedentes, nunca podería formar parte. A política non hai que tomar como algo persoal. O Concello, señor Ramón, non é a súa casa. É a casa do povo. A meta ten que ser sempre a gobernabilidade de Cee. Buscar o ben para os nosos veciños e control e despilfarro. Falamos tamén, señor Vigo, que algunhas destas facturas aínda son das festas patronais de algún ano atrás. Os distintos grupos da oposición pedimos en varias ocasións ver as contas das festas, o que se recadaba e o que se gastaba. A día de hoxe non o sabemos. É o momento de que Cee volva a claridade, a transparencia, a información e que non se repitan situacións como a perda de subvencións para familias que máis o necesitan. Isto non é boa xestión. A situación económica non é boa en xeral, sabémolo, é terrible. Por iso a responsabilidade nestes tempos ten que ser aínda maior. Falamos dos cartos de todos. Falamos que a día 1 de marzo de 2012 séguese a traballar cuns presupostos que nada se asustan á realidade. Nada menos que cos presupostos do 2010, endebedando así máis o noso Concello. E poderíamos continuar, por exemplo, coa inexistencia dun servicio tan demandado e tan necesario para moitas familias como é a gardería. Pretendía abrila cunha única tarifa, inalcanzable para moitas familias con poucas rendas. E tendemos a man, nós e o resto dos grupos da oposición, para conquerir unhas tarifas máis xustas e adaptadas aos niveis de renda.